Que tal, moi boas e moi benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. Estamos a piques de comezar un novo programa no que, como sempre, levaremos ata as súas casas toda a actualidade que nos deixou o sector vitivinícola. Facemos unha pequena pausa para a cabeceira e arrancamos. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopiconida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Ridomil Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Condicións meteorolóxicas que se rexistraron a semana pasada con temperaturas elevadas e precipitacións e ademais na situación actual na que están os brotes do viñedo fixeron que o caldo de cultivo fose excelente para a aparición das primeiras manchas de mildeu. Por iso é moi importante que os viticultores estean alerta e comecen a aplicar os primeiros tratamentos fitosanitarios. Falamos desta situación co técnico de campo Suso Paz. Ahora mesmo estamos cas tareas propias do cambio, non? Ainda que xa estamos na primavera, non realmente estamos en ese cambio de remate das podas, inicio de brotación, xa hai un tempo, pero bueno, co tempo inestable pois está a vegetación un pouco irregular, entón cas tareas propias, non? De limpieza de fincas, de algún abonado, preparar todo o que é o terreno para poder xa iniciar os primeiros tratamentos fitosanitarios, que tamén xa algúns xa ordemos, e nada, en esa fase de cambio para iniciar o que é a campaña de cuidar a vegetación e mirar como realmente como vai ir os brotes, as enfermedades, as uvas que vamos a poder coller. A pesar de que tuvemos un inverno bastante chuvioso, pois de repente surgeu todo con altas temperaturas, e iso fixo que houbera unha explosión grande de brotación, un crecemento bastante rápido, despois cambiaron outra vez para frío e estamos aí un pouco ralentizados, pero bueno, sí que hubo un cambio moi grande. Tamén percibo que todo ven moi retrasado, incluso este ano, a pesar de que todo explosionou moi rápido, realmente empezou un pouco máis tarde.
Normalmente suele empezar antes con máis lentitud, este ano explosionou todo bastante rápido, pero un pouco tarde, vai como o seu ciclo un pouco retrasado, non? Pero bueno, eu creo que se temos un brand que nos acompaña, non hai moitos cambios, pois ao final acaba con 4 ou 5 días, unha semana adiante ou atrás, andaremos por aí como sempre. E xa empezamos co mildio, por desgracia é unha cosa endémica, entonces xa estamos con ela a voltas, quer decir que hai condicións, ou polo menos os hubo eses días atrás, para que houbera mildio, hai humedade, hubo temperaturas altas, agora hai este baixón de temperatura, pero estou seguro que o mildio está aí, irá máis lento, pero xa está iniciado, polo cual seguiremos, coido que nas próximas semanas, ou xa esta semana que ven xa volvemos ter que tratar outra vez de novo porque temos o mildio aí encima bueno, non nos podemos librar dela. Os viticultores, moitos xa se fixo o tratamento antes da chuvia, xusto, o día antes da chuvia, fai unha semana que se fixo un tratamento e entón para esas persoas pois xa empezou o ciclo, non? A partir de aí pois saben que cada 10-12 días van ter que facer unha aplicación para se queren seguir cun preventivo, non? Os que non fixeron eso pois seguramente terán que ir a un produto xa curativo por si algún resto de mildio vera por aí e tal, pero bueno, sí que xa empezou o ciclo de tratamentos. Unha vez que se empeza, pois tes que xa, dependendo das chuvias, da temperatura, etc., xa tes que cumplir uns plazos de tratamento, o sea que sí que empezou xa o ciclo do mildio. O que son as labores do campo, pois ahora mismo estamos con podan verde xa, porque sobre todo en plantacións novas ou incluso nas cepas vellas, os chupóns típicos que empezan a salir dos troncos, que eso tamén sí que nos evita tamén que colla mildio, porque os tratamentos aplícanse normalmente á parte de arriba do sistema de condución, entonces esas brotas que salen por abaixo sí que é importante sacalos pois para que non collan manchas de mildio cerca do suelo e nos poida transmitir máis esporas. Entón, por lo tanto, esa tarea de deschuponado dos troncos é quizá que estamos combinando en conxunto ca limpieza da parte do suelo, sacando os chupóns, digamos que é a tarea esa que estamos a facer. En plantacións máis novas, que teñen cepas que están en formación, pois sí que tamén seguramente xa están facendo a poda en verde e despuntar aqueles brotes que nos interesan para ir formando a planta, porque sí que as cepas novas xa teñen unha brotación quizá superior, xa teñen incluso brotes en torno a 40 centímetros en moitos lugares, entonces sí que xa requieren poda en verde para seguir formando esa planta. Solo pois o que interesa agora é limpialo. Estamos cas servas que realmente surgiron ca temperatura, igual ca vegetación, pois a erva surge de novo, entonces estamos facendo unha limpieza en principio desbrozado, porque ainda pode haber chuvias, porque se metemos unha fesada se chove, pois facemos unha papa ca agua que non podemos despois dar aplicacións fitosanitarias. Entonces, en principio, mentes que o tempo non se clareira un pouquiño, tampouco convén moito entrar con fresas, non? Depende das parcelas, se son de secano, pois seguramente non lle afectan nada, pero en outras convén ainda manter un pouquiño o campo para que podamos acceder a él con cada maquinaria. E según xa vai transcurrindo, seguramente na segunda pasada de control de ervas, xa incluso podemos, se algunhas persoas ten na súa opción meter pois fresas e iso, pois xa quizá xa podemos ir a empezar a meter fresas e iso. Pero bueno, en general sí que o suelo hai que controlalo, que agora o que requiere é que a vegetación non este moi alta, máis que nada para facer as labores, para poder pasar por facer despuntes ou deschuponados e todo eso de tempo. O ciclo de sempre, os tratamentos que é máis importante, cumprir, fijarse ben sempre nos cambios de tempo, de temperatura, que é o máis importante para controlar o mildio a nivel preventivo. Xa a experiencia que temos que unha vez que entrou o mildio pois xa crea problemas, entonces ten que ser sempre a nivel preventivo. É unha enfermedade endémica, non podemos librarnos del e entonces temos que ir en plan preventivo todo o que poidamos. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento.
Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Xa está aberto o prazo para solicitar as axudas á reestruturación e reconversión do viñedo. A Consellería do Medio Rural dispón de 1,4 millóns de euros para esta finalidade. Poñemos a disposición do sector un total de 1,4 millóns de euros para levar a cabo reaxustes nas explotacións que permitan disminuir os custos, que permitan facer cada vez as explotacións máis profesionais e, sobre todo, adaptar esas explotacións ás melloras varietais que nos está demandando o mercado. A convocatoria nace do consenso co sector. Segundo explicou a conselleira, o Departamento mantivo numerosas reunións coas denominacións de orixe galegas. Así as cousas, sinalou que as diferentes organizacións agrarias teñen liña directa co seu departamento para consultar calquera cuestión. Nos, en realidade, cando sacamos unha nova orden e cando refacemos esa orden cos primeiros que nos poñemos en contacto coas denominacións de orixe, porque eles representan o que é o viticultor, as adegas, e teñen o que é a información directa en sí. Co cal tamén as organizacións agrarias teñen fío directo con todos nós. Fixemos unha xornada para falar do futuro de Galicia en todos os campos, do que é a PAC en sí, que son 190 millóns de euros anuales que se veñen para Galicia e son 33.000 beneficiarios, entre eles os viticultores, e eles tamén formaron parte do que é esta xornada informativa e formativa. Ángeles Vázquez asegurou que os piares da aposta do Departamento da Xunta son a calidade do produto e o viticultor. Tamén apuntou que moitas das normas chegan impostas dende fora de Galicia. Nestes casos, o traballo da Xunta pasa por conseguir as mellores condicións para os seus agricultores. Aquí o que apostamos é pola calidade e apostamos polo viticultor. É imprescindible ter viticultor para posteriormente ter viño. E despois hai unhas reglas de xogo que marca Galicia, que se marcan a nivel nacional e que se marca a nivel europeo, que procuramos trasladar de maneira máis beneficiosa para o que son os nosos viticultores galegos, a sabiendas de que, a hectárea, por hectáreas, o número é moito menor, non, que en calquera outro punto de Galicia, pero a aposta, sin dúbida, é polo pequeno viticultor, igual que por unha adega, sempre e cando haxa unhos parámetros que son os de calidade. Pola súa banda, dende a Asociación Agraria de Galicia anunciaron que a Consellería do Medio Rural enviou notificacións oficiais aos beneficiarios de axudas á reestruturación e reconversión do viñedo nos anos 2015, 2016 e 2017, nas que se lles reclama que presenten a solicitude única da PAC, declarando nela todas as parcelas agrícolas da súa explotación. O prazo para presentar a documentación ampliouse ata o 7 de maio. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Posta de longo do Enobus 2018 en Cambados. A semana pasada o Concello organizou unha cita na que participaron representantes dos concellos que van participar e das 23 adegas que desta volta configuran as diferentes viaxes que se realizarán no Enobus. A viaxe inaugural será o vindeiro 2 de xullo, pero mentras tanto o Concello xa pensa na edición do vindeiro ano coa intención de duplicar as rutas.
Comeza a conta atrás para a primeira viaxe do Enobus 2018. A inauguración será o vindeiro 2 de xullo, pero o Concello demostrou que xa ten todo preparado para esta nova edición da actividade. Estamos aquí hoxe coas 23 adegas presentando o Enobus 2018 e o que buscamos é que sexa unha experiencia única, inolvidable e irrepetible, e isto vai a ser gracias precisamente ao esforzo de todos, das 23 adegas que participan, das 20 experiencias que vamos a facer coas mariscadoras de Guimatur, das 10 catas de espumosos que van a ter lugar no Museo do Viño e tamén coas 8 visitas á Fundación Manolo Paz. Este ano hai unha serie de novidades, como é a imaxe corporativa de Goga e de Floriana Monchina, que nos van a acompañar durante os meses de xullo e agosto todos os días de luns a venres, e tamén como novidade a Fundación de Amigos do Camiño Portugués de Santiago, que van a promocionar as rutas xacobeas pola comarca do Salnés. O edil de Enoturismo estivo acompañado dos alcaldes dos 6 municipios da comarca de O Salnés, con adegas incluídas na ruta, tamén con Gogue, dibuixante encargado da imaxe corporativa da edición. Este ano son 23 as adegas que decidiron participar, animadas polos bons resultados e polas novidades contempladas para este 2018. Que queríamos que o ano que ven o produto, o Enobus, fose un proxecto excelente, e o que vamos a facer este ano, pois todos os días vamos a facer unha enquisa con todos os usuarios enoturistas que utilicen o Enobus, preguntándolles pois que aspectos podemos mellorar, que nos fagan suxerencias, que nos fagan propostas para o ano que ven recopilar toda esa información e buscar a excelencia que se trata de mellorar ano tras ano. O obxectivo final é que a actividade sexa totalmente sostible dende o punto de vista económico. O ano pasado máis de 800 visitantes participaron no Enobus, uns datos que animan a José Ramón Abala a pensar en seguir medrando de cara ao 2019. Que hai algunhas adegas que lle sabe a pouco o Enobus, porque só teñen 2 visitas, unha en cada mes, unha no mes de xullo e outra no mes de agosto, e estábamos dicindo que para o ano que ven vamos a traballar para que haiga unha segunda ruta de bus todos os días. Polo tanto, deste xeito duplicaríamos o número de visitas a cada adega. Este non é un produto casual, temporal, sino é un produto que ven para quedarse, que queremos que se consolide, e polo tanto decíamos que vamos a seguir contando con esos municipios, vamos a seguir contando coas adegas participantes no ano que ven, porque do que se trata precisamente é de eso, que sexa un produto consolidado, un produto sostenible. A sostenibilidade ambiental xa polo simple feito de utilizar o bus xa conseguimos, reducimos a huella de carbono, pero agora o objetivo é a sostenibilidade económica, que este é un proxecto que xestiona o Concello, recibe uns ingresos pola venta de tickets e a partir de aí sufragamos o custo do servicio. Outra das novidades para esta edición é o incremento de prazas, cun máximo de 35 por ruta. En canto aos prezos, os adultos pagarán 12 euros, mentres que os nenos de 10 a 17 anos aboarán 6. Para os menores de 9 será gratuito. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopiconida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas, proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Tempo agora para máis información na sección das breves. As augardentes e licores tradicionais de Galicia continúan na súa conquista das Illas Canarias da man do sumiller Pepe Beiro. Os destilados galegos con selo de calidade e orixe protagonizaron un seminario formativo impartido o pasado venres no Casino de Granadilla de Abona, en Santa Cruz de Tenerife. Na cita participaron ao redor de 40 persoas, todas consumidoras con interese no mundo dos destilados. A primeira parte da sesión impartida polo sumiller Pepe Beiro centrouse na proxección dun breve vídeo sobre o labor desenvolvido polo Consello Regulador, así como sobre as características que deben cumprir as augardentes e licores para poder ser amparados. Na segunda parte ofreceuse un obradoiro de cata. Nel os asistentes tiveron a oportunidade de degustar todos os produtos amparados polas distintas indicacións xeográficas do Consello Regulador. Así cataron Oruxo de Galicia, Oruxo de Galicia embellecido, augardente de ervas de Galicia, licor de ervas de Galicia e licor café de Galicia. Ademais, Pepe Beiro convidounos a distinguir as diferenzas entre un destilado non amparado e outro que si o está. Así, os participantes puideron denotar a calidade diferenciada das augardentes e licores tradicionais de Galicia con respecto a outro tipo de produtos que non cumpren as exixencias necesarias para levar a contraetiqueta.
O Consello Regulador levou a semana pasada a promoción dos seus viños ao sudeste asiático. Foi a primeira ocasión na que a denominación de orixe Rías Baixas participou na feira Food and Hotel Pro Wine Asia 2018, que se desenvolveu no recinto feiral Singapur Expo. Esta acción promocional permitiu a habilitación dun stand propio dentro do pabillón do ICEX, no que se amosaron un total de 38 marcas pertencentes a 16 adegas. Durante a feira, o stand do Consello Regulador recibiu numerosos visitantes. Entre os perfis máis comuns atopábanse sumilleres, educadores e prensa, que xa coñecían os caldos da DO. Todos amosáronse interesados en degustar varias referencias coa fin de aprender máis sobre os diferentes matices das elaboracións desta denominación de orixe. O asiático supón un mercado de gran interese para os viños de Rías Baixas. As exportacións ao continente durante o ano pasado superaron os 172.000 litros, acadando un valor de máis d'1 millón de euros. No caso concreto de Singapur, o pasado ano exportáronse a este destino un total de 5.200 litros de viño, por un valor superior aos 41.000 euros. Na última edición da Feira Proba en Asia deronse cita preto de 3.000 expositores de 64 países, repartidos nunha superficie de 95.000 metros cadrados. A cita diríxese aos profesionais do sector da alimentación e da bebida, polo que supón un excelente escaparate para a promoción dos viños de Rías Baixas. O recinto de Expo Salnese en Cambados acollera mañá unha charla sobre fitosanitarios e medio ambiente nas Rías Baixas. A cita contará coas intervencións de Raquel Chaves, doutora en Medio Ambiente e Recursos Naturais da Universidade de Santiago de Compostela, Jesús Fernández do Colexio de Mediadores de Seguros Titulados de Pontevedra e José Manuel Pena, técnico agrícola de Inteaga Enxeñería. As diferentes charlas complementaránse coa proxección dun vídeo con todos os traballos no viñedo. A cita será a partir das 7 da tarde. E ata aquí chegou a súa cita semanal coa actualidade do sector vitivinícola que, como sempre, lle ofrecemos en orixe e calidade de Canal Rías Baixas. Como sempre, voltaremos o vindeiro xoves para seguir manténdonos a última de todas as novas que se dean nesta zona. Ata entón, sexan felices. Ridomil Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual.